Moi boas, María. Hola, Marina. Hoxe vexo que o exemplar é potente, empezamos, como decimos, ¿verdad? Destos sí, exemplares, sí. Destos libros que pesan, que teñen volumen, pero ademais hai que decir que aquí van máis de medio século, máis de ao redor de 66 anos. E 66 anos dan pa moito. Efectivamente, 66 anos de música, neste caso unha historia da música en Galicia, do 1952 ao 2018, por Fernando Fernández Rego. Fernando Fernández Rego é profesor de secundaria, é administrador dunha páxina web, escribe para varias plataformas digitais, para varias revistas. Non sei, eu lín todo o que fai e dixen ou ten 48 horas o seu día e o meu solo ten 24 ou durme pouco. Hai xente que si, hai xente que ten. A verdade é que fai moitísimas cousas e imagino que este traballo pois, tivo que levarlle varios anos, porque a base de partida son 200 entrevistas, unhas que fixo directamente, outras a través de teléfono. Reflexadas aquí como entrevistas? Ese, non, ese é o punto de partida, non, para este traballo. Entón, é lo que fai é unha historia da música en Galicia, pero todo o que ten que ver co pop, co rock, co punk ou derivados. Non? Decir, por exemplo, de folk aparece algunha cousa, moi pouco, porque realmente eu creo que o Falco necesitaría un libro xa para el solo, efectivamente. E entón, a súa parte, eso, pop, rock, o que hai de folk, o que ten relación, de algún xeito, pues, con esas outros estilos, ¿no? Uh-huh. Ou incluso pues, ca música electrónica actual. E a verdade é que, mira, parte das orquestas, tan típicas, non? Tan típicas aquí, e que volven sobre estar todo no verán, aquí, e que volven estar de moda, teñen moitos seguidores. Sí, por eso. E a partir de aí, pues mira, eu creo que son 40 e pico capítulos moi detallados, fala de moitísimos grupos, mira, 47, efectivamente, 47. Surf, reggae, blues, soul, de todo, porque pop rock en galego, folk, experimentación, o que falábamos, que o que aparece de folk, por exemplo, pues ten algo, mira, experimentación, pois Caixado, Mercedes Peón, por exemplo. A verdade é que creo que é un traballo, eso, moi amplo, de moitos anos, e que, bueno, desos libros que a quen lle interese a música... Ou tamén pode servir de consulta. Dos fondos de biblioteca, non falamos dos fondos de armario, non? Este é dos fondos de biblioteca. Un fondo, moi ben, pois mira... Pois claro que sí, para que todo o mundo teña na casa, que sepa que pode consultar calquera dúbida que surxa sobre a historia da música neste período que vai de 1952 a 2018. Que temos todo reflexado, desde o pop, ademais moi populares, sí, bueno, Ana Quiro, pop, rock, Juan Pardo... Bueno, pois xa sabemos, non teñen que ter na súa biblioteca este exemplar, sobre todo por eso, para consultalo e tamén para enterarnos de moitas cousas que seguro que descoñecemos. Sí, xa te digo, hai moitísimos grupos actuais que, home, eu estaba vendo e é certo que eu non estou alá moi posta na música, pero hai algúns que non, quero dicir, hai moitos que sí, pero hai algúns que non, así que compren unha historia da música en Galicia.